Hola. Hola, boa tarde e moitas grazas por acudir a este novo encontro que chamamos Revisar os Marcos, que é unha colaboración mensual entre a Fundación Luces e a Agrupación Cultural Alexandre Bóveda, na que lle damos voltas, revisamos os temas centrais do número de luces de cada mes. E este mes, a capa da revista creo que o di bastante claro de que imos falar. Imos falar das democracias minguantes, de como en todo o mundo temos unha sensación moi clara de que o que nos parecía que eran democracias asentadas, incuestionables e que só podían avanzar están minguando, están en un certo devalo, e non só en países onde históricamente hai gobernos autoritarios, sino en países que parecíamos, inclúeme, democracias moi asentadas, occidentais e modernas. A peza central é unha análise que fan conxuntamente Elba Maneiro e Antón Losada. Imoslle dar voltas a esa peza central con Elba Maneiro, que nos acompaña. Elba é doutora en Ciencia Política, profesora da Universidade de Santiago, experta en comportamento electoral e psicología política, así que ten investigado bastante a fondo como está pasando todo isto nas nosas sociedades, é colaboradora de Luces e fala de como as democracias liberais se están a convertir ou se están transformando en democracias iliberais. E eu teño que recoñecer que a primeira vez que o lín, o de liberal sonábame moi económico, o sea, digamos que os partidos liberais, digamos que procuran menos Estado, máis mercado, e o temos moi, eu polo menos, moi ligado a ese concepto económico, pero sei que isto ten un pouco máis de complexidade, entón gustaríame, Elba, que empezaras por comentarnos a que lle chamades democracias liberais. Claro, tamén unha idea ao facer esta peza era un pouco clarificar termos que parece que agora cada vez se escoitan máis, ou mellor nos medios, televisión, redes sociais e demais. Fanse referencia cada vez máis a estos termos, pero sen quizás aclarar, de que estamos falando exactamente. Efectivamente, cando falamos de democracia liberal, facemos referencia aos dereitos liberais, non a esa vertente de carácter económico ou cal é o perfil económico de determinado partido ou ideoloxía. Non o liberalismo entendido como ideoloxía, sino esa idea, esa peza ou a dimensión referida aos valores dereitos liberais. De feito, nosa peza empezamos, efectivamente, empezamos a falar das democracias liberais e non das democracias iliberais. Se máis ben, por exemplo, as definicións máis tradicionais, entendendo tradicionais como esas primeiras definicións de democracia nos anos 50, 60, nos falaban dunha definición relativamente minimalista de democracia e que incluía na propia definición de democracia esa idea de compromiso con determinados valores. Moi recentemente, distintos autores como Monk, que o referimos en distintas ocasións no noso texto, o que fan é falar especificamente de democracias liberais. Por qué? Porque entenden que para referirse a réximes concretos democráticos do noso contexto contemporáneo temos que saber ou ser quen de dividir dúas dimensións distintas das nosas democracias, esa vertente democrática e a vertente liberal. Definindo como? Definindo a democracia como esa sorte de mecanismos, fórmulas electorais que o que fan é transformar as decisións colectivas en políticas públicas. É dicir, identificar que queremos colectivamente e como traducir isto en políticas públicas.
E a segunda dimensión é esa dimensión liberal que fai referencia ao compromiso con distintos valores e dereitos, como poden ser os dereitos das minorías, a separación de poderes, a liberdade de expresión, de asociación, etc. Entón, o definir as democracias como liberais o que nos permite justamente é dar conta e intentar explicar e entender justamente o que estamos a vivir na actualidade, esa tensión entre estas dúas dimensións dos nosos sistemas democráticos. Como pode ser, por exemplo, por un lado, o fenómeno das democracias liberais, que é aquí o que no que nos centramos, pero tamén temos outro lado da moneda, que é xusto, por exemplo, democracias, pero liberalismo non democrático, como por exemplo poder ser o caso da Grecia da Troika. Entonces, claro, cando nos facemos referencias ás democracias liberais é cando falamos ou intentamos dar conta, explicar ese proceso que coñecemos como de desdemocratización. É dicir, como distintos gobernos que acceden ao poder a través de Cando falamos de democracias liberais, o que hacemos referencia é a como esos gobernos que chegan ao poder a través dos mecanismos electorais propia dunha democracia consolidada, o que fan é validar a propia democracia como minguando xusto as institucións liberais, as institucións que dan conta desos valores e dereitos. Falades de que un dos elementos clave en este debalo da parte, digamos, das liberdades que garantiza a democracia, non? Un punto clave é a chegada de un home forte, digamos, a veces muller forte, non? Porque temos tal. Entón, tamén me gustaría que nos contaras en que consiste, que diferencia a iso que chamades vos home forte dos líderes políticos normais nas democracias liberais. Creo que a idea de home forte non se pode explicar sen facer unha mención ao carácter xenuinamente democrática desta nova onda de movimentos de extrema dereita. Son xenuinamente democráticos. O que van facer é que as ferramentas de carácter democrático van a ser parte fundamental e vertebral da súa estrategia de expansión. Facer uso do propio xogo democrático para chegar ao poder. Claro, a figura do homo forte como se presenta? Pensemos tamén nese discurso que pon na centralidade a vontade popular versus esa idea tamén de élites. O home forte vai ser unha ferramenta, tamén unha figura, home forte, ou se preferimos esa idea de líder forte, tamén para crear esa idea de, bueno, é que as elites o que nos están contando é que todo isto é demasiado complexo. O que precisamos agora, tamén, pensemos na narrativa que se nos construye nun momento de crise inminente, e que precisamos decisións efectivas, que alguén que non dubide, que sexa capaz de tomar decisións controvertidas e demais. Sen embargo, os mecanismos de decisión, os mecanismos propios das institucións liberais, o que pasa é que son moi complexos, non son rápidos, etc. A figura do homo forte, como se plantexa como unha fórmula eficaz, máis rápida, de tomar decisións e de facer cousas. Non esa idea de menos falar, menos debates, que non son fructíferos, e alguén que faga cousas. Se pensamos, por exemplo, nestas primeiros meses de Trump ao fronte da Casa Blanca, sería un bo exemplo disto. Claro, ata que punto eso pasa máis alá dunha narrativa a unha política efectiva podería ser outro debate. E de feito tamén, quizáis, esos homes fortes máis populares, como podes agora mesmo, como pode ser Trump, quizáis tamén se nos fai que nos olvidemos dos homes fortes que quizás exemplifican mellor esta figura, como é o propio Orbán. Orbán, directamente en Hungría, o que prepón el directamente fala de tumbar a democracia liberal, textualmente, de forma literal. E o que propón como alternativa é unha idea de democracia xerarquizada. Nesta democracia xerarquizada, por exemplo,
que é o que acontecería? Que ese home forte, ese elexido polo pobo, vai a ser o encargado de traducir a vontade popular no que rixa a nación. Sen intermediarios, a idea é que a vontade popular pasa ao home forte sen filtros, sen intermediarios. O local todo se supone que vai ser máis doado, máis fácil, máis efectivo. Esa é a narrativa do home forte. Claro, por eso digo, a idea de non podemos entender a idea de home forte sen entender a natureza xenuinamente democrática destes movimentos. Porque a idea que o home forte vai a ser quen de levar ao poder a vontade popular. E a vontade popular vai ser o único que rixa a nación, a única lei, fora o resto de institucións. E ligado con eso, a chegada do home forte trae consigo un cambio nas institucións, non? Porque pouco a pouco, e estamos vendo o caso en Turquía, en Hungría, en Rusia, que están cerca, non? Quizás en Estados Unidos se está a falar incluso da posibilidade de un terceiro mandato, non? De que se cambie incluso, digamos, as institucións históricas básicas para adaptalas a esa continuidade, a ese manterse no poder. Eso é o que construye a democracia iliberal, non? Claro, seguindo no punto da natureza xenuinamente democrático. Claro, tamén cal é o punto que os afasta a estes movimentos dos seus antecesores, esa idea de utilizar as ferramentas democráticas na súa propia expansión, non? Claro, entón a pregunta sería, entón, se realmente se chega ao poder a través das normas establecidas, cal sería o problema, entre comillas, non? E de feito tamén isto é unha narrativa, é algo que eles mesmos propoñen, esa idea de por que a miña crítica ao establishment non é válida, sen embargo a crítica progresista si o é. Cal é o que nos diferencia? E que realmente, moitas veces, isto tamén dá pé a recrear esa dinámica de elites versus povo, e, por exemplo, no caso estadounidense podemos ver tamén esa idea de como esa suposta elite progresista que sí autoriza a súa crítica ao poder, pero deslegitima outras críticas alternativas, non? Cal é a cuestión aquí? Claro, se o que nos din estos movimentos de extrema dereita é eu vou facer uso das vosas normas, non das miñas, para chegar ao poder, por lo tanto eu estou legitimado para facer o que o povo me votou para iso, non? É dicir, esa idea de antepoñer a vontade popular a calquera outra cousa. Eso inclúe tamén as propias institucións liberais. Esa idea de vontade popular é importante tamén na idea de, vontade popular fai referencia a un pobo, fai referencia a unha cidadanía. Quen é membro lexítimo desa cidadanía? Quen é ese demos? Na definición de quen forma parte dese pobo é onde choca confrontalmente cos valores liberais e coas propias institucións liberais. Por que choca? Por exemplo, pensemos esa idea tamén de discurso nativista. Quen está legitimado para ser un cidadán, para ser parte dese pobo? O nativo, o que nace aquí, as minorías étnicas, as minorías religiosas, todo que non... Ao final, esa construcción de quen é merecedor de formar parte dese pobo. É unha pertenza natural, é unha pertenza construída, alguén que naturalmente non pertence a ese demos, para acceder a ele ten que deixar parte da súa identidade fora? O que pasa é, o mellor, dende a ignorancia, o que pasa é que isto que contas non é novo, non? Porque, por poñer un exemplo moi cotián para todo o mundo, non? Hitler intentou un golpe de Estado, non lle saiu ben, e o partido nazi decidiu entrar nas institucións, presentarse ás eleccións e ganaron as eleccións democráticamente. Despois tomaron as institucións e se cargaron o país, non? E fixeron o que todo o mundo sabemos que fixeron. Quero dicir que non convertiron unha democracia liberal en unha democracia iliberal, convertiron a democracia liberal
en unha ditadura fascista, non? Quero dicir que non é ese o camiño que levan, non é ese o camiño que levan no canto de un cambio de forma da democracia. Non é o para qué o importante. Claro, aquí, agora mesmo, o que estamos a vivir é que a través de, efectivamente, acceder a través das ferramentas democráticos ao poder, o que está facendo é baileirar o baleirado da propia democracia, claro. O que nos podemos preguntar é, estamos nun primeiro escenario, entón estamos nunha primeira fase que o que se atenta é esa vertente liberal e podemos preguntarnos que será o seguinte paso. Por exemplo, a reforma do poder judicial que se pensa que se vai proponer en Estados Unidos quizás é un paso máis cara a iso. Volvendo ao meu fío, vos nesta análise que facedes distinguides, decides, a estos grupos que son de extrema dereita, claramente, e que, por tanto, teñen unha ideoloxía de extrema dereita, non se lles pode chamar fascistas, porque, en todo caso, neofascistas, non? Que os diferencia? Que diferencia estos grupos actuais de extrema dereita do fascismo clásico da mesma época do século pasado? Pois basicamente que non se nega o proceso electoral e a natureza democrática, esa gran diferencia. Quero decir, na inmensísima maioría da retórica dos grupos neofascistas actuais non negan a importancia do voto, non negan a importancia das institucións democráticas. O xogo democrático é parte deles, é parte da súa natureza, esa gran diferencia. Non sei se consideras que Vox é, digamos, o exemplo español destos grupos ou hai diferencias con, por exemplo, os grupos neofascistas no resto de Europa ou incluso o movimento MAGA de Trump? Claro, o caso de Vox dentro do que son os grupos de dereita radical, populista, ou populista o mellor podemos pôr entre paréntesis algúns máis, algúns menos, europeos, é relativamente unha excepción tanto no momento no que xurre tamén sobre tamén cales son os seus ixos, os seus temas claves. Porque, por exemplo, unha das grandes diferencias, bueno, hai algunhas excepcións tamén, é o marcado carácter conservador no tocante ao social de Vox. Claro, tamén unha diferencia que eu vexo en Vox respecto a outras formacións tamén é a súa relativa reticencia entre as institucións. En canto a ter poder efectivo nun goberno. É dicir, por exemplo, moitas veces pasamos por alto, temos tamén memoria cortoplacistas, pero Vox tivo varias ocasións de formar parte activa dun goberno, máis alá de dar ok a investiduras autonómicas, e non quixo de facto. Todo o mundo sabía que se a presión fose esto máis, formaría parte de gobernos autonómicos, e non o fixo. Dentro destos movimentos que englobamos como neofascistas e que entendemos que poden dar conta dunha democracia liberal, ou sea, a pregunta sería, se Vox se fixese como goberno do Estado español, poderíamos vivir unha deriva liberal? Se esa pregunta, eu diría que sí. Por exemplo, o máis cercano que poderíamos pensar é extrapolar o caso de Castilla e León o territorio español, porque realmente é o máis cercano que teríamos esa realidade. O que se está facendo nesa autonomía, por exemplo, dá conta diso? Eu diría que todo apunta a iso. Por exemplo, cando falábamos, porque a veces as ideas de valores liberais, institucións liberais, son cosas moi abstractas, a veces non entendemos. Pero, por exemplo, que propoñía en Andalucía respecto, bueno, o facía en Andalucía, pero con unha visión evidentemente para todo o Estado, era a idea de como reformar todo o que é legislación en torno a violencia de xénero ou violencia sexual, e basicamente era incluir eso na propia lei da infancia ou lei do menor. Claro, e poderemos decir, bueno, eso como se traduce no que estamos falando hoxe? Basicamente, o que nos está dicindo que toda a legislación propia da muller non ten valor, non hai hueco. Por qué? Porque a muller non é un sujeto político, polo tanto, a súa legislación e todo o que legisle
a violencia referida a ela, o que vamos a facer a ser leis que están vencelladas á familia. É dicir, o valor da muller ten un valor en tanto a eu teño capacidade de ser nai. É dicir, de esa idea tamén de familia tradicional, esa idea de que o teu valor político en tanto que ti podes formar parte dunha familia con ese rol de nai. E volvemos un pouco á idea de como defendimos ese demos, de forma nativista. No momento que eu teño capacidade de xear novos manativos a ese demo, eu teño valor. Por exemplo, no caso desta legislación, a idea de cal é o papel da muller, a mí me parece un bo exemplo para entender ese vaciado das institucións liberais. Por qué? Porque para mí, eu o vexo bastante claro, o feito de pensar que toda a legislación referida á muller ten que estar nunha lei de familia ou nunha lei do menor, que outro lugar político me dá que non sexa ser nai, por exemplo. Basicamente, facer un barrido da nosa figura. Sei que estudiaches o tema de Vox en profundidade e eu creo que unha das cuestións, das preguntas que están sobre a mesa é por que Vox non ten presencia en Galicia, non? Unha e outra vez, en outros territorios onde non a tiña a vai tendo, con maior ou menor éxito. Acabamos de ver que vai perder o grupo parlamentario no País Vasco porque xa se marchou unha das diputadas, pero bueno, de todas maneiras, dentro desta liquidez que ten a propia formación política, en Galicia non ten prácticamente ninguna presencia. Non sei se ten un concelleiro ou unha concelleira. A que crees que se debe? Eu penso que non podemos falar de por que Vox non ten representación en Galicia sen entender por que xurde Vox en que momento en España. E tamén cando falamos desta idea da excepción de Galicia respecto a Vox, a min inevitablemente tamén me leva esa idea da que se falaba, non sei se recordades, esa idea de excepción ibérica. De España, Portugal, en comparación con o resto dos estados europeos, de por que non había forzas de extrema dereita nos nosos parlamentos. E que temos agora mismo en España e Portugal. Claro, de feito, nesa época, na ciencia política española, ata mediados da década anterior non se trataba moito a pregunta de por que a ausencia de extrema dereita en España e Portugal. E dos poucos traballos que o abordaron, así como quizás nos medios o tal, casi que nos daban a entender que había certa unha especie incluso de superioridade moral da Península Ibérica, de que somos inmunes a estas ideas liberais ou reaccionarias. É un dos poucos traballos que abordan a pregunta negativa e por que non hai. O que se veía, se facíamos unha comparativa das actitudes dos españois ou dos portugueses respecto a temas clave, non temos unha gran diferencia respecto a outros veciños europeos. A clave de por que non aparece aquí é o traballo case premonitorio de Rovira e Hernández Car, o que falaban é unha idea máis de oferta de demanda e de complexidade dos sistemas de partidos. E tamén algo clave é entender o contexto portugués-español de democracias relativamente novas e que o mellor os nosos sistemas de partido dan conta disso. Isto que queremos decir que o mellor o noso partido conservador era moito máis de dereita que de centro-dereita como outros partidos conservadores europeos. Isto queda xogo que, por exemplo, se este espectro da esquerda da dereita é o partido conservador británico, se isto de centro, isto de dereita, abarcaba isto, porque menos virado á dereita, hai unha esfera de oportunidade política para esas formacións. Claro, se o Partido Popular Español abarca dentro do centro ata casi a extrema dereita, porque claro, agora parece que nos olvidamos, pero pensemos nos gobernos da CNAR. As declaracións o que se legislou, por exemplo, en torno á inmigración, recordemos que hai unha tradición moi fea neste país de levar cousas ante o constitucional como a lei de violencia de xénero, como a lei entre matrimonios de persoas do mesmo sexo, etc. Claro, o que nos falaban esa idea de que en realidade o noso partido de centro-dereita non era tanto de centro. Entonces, todas esas demandas do electorado para verse plasmados ou pensar que o seu voto podía ir direccionado aí, o que facía é que non se facilitase a entrada
ou a ventana de oportunidade a outras formacións de extrema dereita. Formacións de extrema dereita que levan presentándose as eleccións xerais no noso país desde finais dos 90, outra cousa que non sexan coñecidos. E non é que sacaran tan poucos votos a nivel estatal. O que pasa é que tamén, evidentemente, o noso deseño electoral tamén dá conta de intentar evitar a idea tamén do distrito electoral da provincia, etc. A nivel total do cómputo español non eran tan despreciables a principio do 2000 os votos que, por exemplo, España 2000 recibía. Non eran tan pouquísimos como o mellor pensamos. E claro, que ocorre a partir do 2012? A chegada de Vox non se pode entender sen Ciudadanos. Por qué? Porque se xunta a chegada de Vox, un partido que se ubica no centro, máis unha crisis interna tremenda no Partido Popular. Falta de liderazgo, etc. Que fai o PP nese momento? As súas posicións centrasen máis na dereita, no centro. Entonces, entre ese reaxustes das posicións do Partido Popular máis crisis dentro do propio partido e, como non, o contexto do Procés ofrece unha oportunidade política para que Vox acceda ás urnas e acceda ás institucións. Realmente decimos que as actitudes dos españois cambiaron tantísimo dende o 2005 ou 2015. Non significativamente, simplemente o contexto político ou a reorganización do sistema de partidos deu pé a esa oportunidade política para Vox, así como o propio contexto de debate político. No caso galego, se o pensamos, podemos pensar as actitudes dos galegos son significativamente distintas a outras autonomías. Bueno, pode que sí, pode que non, con outras unhas sí, ou mellor con outras están máis afastadas. Pero claro, que o PP diga non é o PP. Claro, vamos a pensar nas autonomías en que Vox entra con forza. Pensemos, por exemplo, en Andalucía. Cal é a figura, cal era o papel no 2018 do PP en Andalucía? É dicir, podemos pensar, é que claro, ou se me ocurren, ou o propio PP en Castilla e León. Tamén estamos hablando de que teñen especial incidencia en aqueles territorios onde o Partido Popular, que representa esa dereita tradicional, está nun momento, ou que tradicionalmente son máis débiles nos territorios, ou que está nun momento puntual de crisis tamén. Pensemos en Murcia, como está o PP de Murcia cando entra Vox. Entón, claro, aquí o mellor non estamos falando tanto de que as actitudes dos galegos sean significativamente distintos, sino que o noso sistema de partidos, sobre todo o partido que representa esa dereita tradicional, é significativamente diferente en canto a forza organizativa, incidencia territorial, etc., en comparación co PP estatal. Tamén creo que é importante pensar en que quizáis as temas máis candentes en Galicia o mellor non son tampouco os que máis repercuten nestes partidos de corte reaccionario. Claro, si tivésemos unhas tasas de migración similares, por exemplo, o sur de Andalucía, Ejido, etc., o mellor tamén mudaría certos aspectos. Entón, eu penso que é unha conxunción desa idea de, claro, de que o sistema de partidos galego non é equivalente ao sistema de partidos estatal, é que o momento político, o contexto político galego non é equivalente estatal, pero que tampouco son xustos os temas sobre os cal construen a narrativa estos partidos. E logo outro elemento tamén que moitas veces nos olvidamos, que Vox, isto é algo fascinante, penso que dentro de uns anos o vamos a estudiar todos, como pode ser que un partido que leva máis dun ano en unha crisis innegable, tanto financiera, como de listas, como entre os seus homes fortes, que fuxen todos do partido, como pode ser que siga gañando en proxección de voto, etc. É moi importante tamén a idea de implantación territorial, sobre todo no caso do Estado español, sexa cara as eleccións xerais como as eleccións autonómicas. Ti, se non tes un partido forte en todo o territorio, non vas a gañar nada. Por como se distribuyen os votos, por esa idea de que o distrito é a circunscripción e a provincia. Entón, ti en Galicia ou en cualquier territorio,
tienes que ter o partido no territorio, senón non vas a sacar nada. Claro, cando vemos esa idea, e por eso digo que o fascinante de Vox é eso, como un partido en crisis constante parece que sigue medrando, porque cada vez a estructura do propio partido está minguando. Como vai ter xente, para ter representación en Galicia tens que ter xente aquí, xente que traballe o territorio. En Galicia nunca houve un Vox que traballase no territorio. Claro, tamén, eu penso que tamén hai moito aí de priorizar forzas e saber que é un territorio que non merece a pena traballar polo que poden sacar a cambio. Entre outras cousas, xusto polo posicionamento do PP de aquí. Hai outro elemento do que falades no análise, ademais desto dos espacios políticos, non? E que Vox ocupa o espacio político que deixa o Partido Popular, que é a desafección cidadá sobre as institucións e sobre a propia política, non? E en ese sentido, digamos que comparten público, digamos, co que foi o 15M e todo o que veu despois con Podemos e con todas as tal, e quizás teñan, desde o punto de vista organizativo, non político, claro, pero desde o punto de vista organizativo, un certo paralelismo, non? É posible que unha parte do que foi o voto do 15M este trasladado agora á extrema dereita? Sen ver traballos que explícitamente analicen iso, non penso, porque, por exemplo, se vemos as transferencias dos votos dos últimos anos, é moi complicado en España ver transferencias de voto entre bloques ideolóxicos distintos. Intrabloques sí que vemos, por exemplo, entre distinguindo tan só o bloque centro-dereita e centro-esquerda, vemos transferencias de voto entre os partidos que se encontran nese centro-esquerda, por exemplo, entre o PSOE, Sumar, Podemos, ou tamén as forzas autonomistas, ou nacionalistas, ou regionalistas de centro-esquerda, ou vemos transferencia de voto entre PP, Vox e forzas regionalistas de dereita ou independentistas de dereita, podemos velo, pero interbloques a verdade é que basicamente é anecdótico. Claro, un pouco a idea do 15M tamén un pouco que falábamos antes, non? Esa idea de que, bueno, no momento do 15M, que sí que é certo que aí España foi quizáis un dos primeiros sitios en Europa onde a protesta se fixo ostensible, se levou ás rúas, e foi un momento compartido noutros escenarios europeos. O certo é que tivo unha consecuencia quizás inesperada, ou ao mellor foi unha consecuencia indirecta, e que 3-4 anos despois dixemos todos, ui, aquí algo pasou, porque en vez de ter estas forzas nos nosos parlamentos, de repente estamos vendo que crece o voto e a proxección destas forzas de extrema dereita ou dereita radical. Tamén a terminoloxía é moi ampla, non? Claro, é un pouco o que falábamos antes. Digamos que quizáis estos levantamentos como 15M, que van da man dunha visión progresista, paradóxicamente fan pensar nesa crítica ao establishment, esa crítica ás elites. E non uns anos despois vemos esta forza que din, pero bueno, porque a vosa crítica ao establishment é válida e a nosa non? Claro, e cada outra volta é que o mellor vos, os que os levantastedes o 15M, o mellor tamén sois partes desa élite. Pero sí que é algo interesante para estudiar esa volta de que pasou 4 ou 5 anos despois do 15M. Bueno, pois xa vedes que quedan moitas cousas enriba da mesa para falar, así que agora creo que vamos a darvos a palabra, se te parece, Elba, e Elba a contestar as vosas preguntas. Facemos un turno de preguntas e logo contesta ela, vale? Buenas tardes. Estaba discriminando sobre la cabeza cuando ustedes hablaron de cómo surgió Hitler por medio de la
democracia de unas urnas, surgió de unas urnas, si no me equivoco yo en este momento. También surgió de las urnas, me parece, un tal Kemal Atatürk, en Turquía. Y yo, porque me pregunto ahora, porque me voy tan atrás, podría irme más seguramente, ¿por qué ha desaparecido un partido que me parece que llegó a ser el tercero en España, que se llamaba Ciudadanos, y desapareció completamente porque falló el líder, falló la estructura, porque tenía bastantes adeptos, bastantes votantes tuvo, y no sé por qué de repente este partido político, que parece que era democrático, ¿no? Porque, ¿qué opina usted? Porque desapareció de repente del escenario político. No sé si merece la pena la pregunta, ¿no? Hola, eu opino que vendo esa foto de Feixóo con Marcial Dorado, que o PP sexa un partido, un narcopartido. Porque, olha, non teño algo que falar. Buenas tardes. Muchas gracias por su opinión en un tema que creo que es muy importante y que se le está dando muy poca importancia. Yo hace tiempo que tengo una gran duda y es si los partidos políticos son democráticos. Si hay unos diputados que en teoría deben de representar a un pueblo, porque es prioritario que voten según las necesidades que tenga el partido y se olviden de las necesidades que tiene el pueblo. Gracias. Hola. Dos preguntas, los dos temas que tocaches. Sobre democracia e liberal. Realmente, chamarlles democracia non é blanquear o termo, porque a mí sóname a unha dictadura, aínda que haxa unas eleccións moitas veces trampeadas. E o señor Trump, lembremos que cando perdeu as elecciones tentou que se saltara o Congreso para impedir dar un pucherazo e logo impedir que pudese tomar relevo democráticamente Biden. Habería que ver que pasa nas próximas eleccións, pero en calquera caso a mí sóname a autoritarismo e a dictadura directamente, non a democracia liberal ni a nada que poda chamarse democracia primeiro. Eso por un lado. Por outro lado, respecto á extrema dereita, eu penso que na análise que fixeches hai un elemento que, desde a ignorancia, a mí me parece que é moi importante, que é o descontento. Non só a desafección coa política que señalou Ana, sino o descontento, o malestar producido pola crisis económica. As persoas que están abrazando a Vox están comprando as soluciones sinxelas que Vox dá. A culpa de que non teñes traballo é dos inmigrantes. Se todos fóramos ricos, probablemente non habería tanto sentimento anti-inmigrante na poboación que remata votando a extrema dereita. Ou se che va mal e te sintes frustrado como home porque as mulleres están tomando poder e non te respetan. Entón penso que o descontento é o lugar onde esas partidos de extrema dereita están facendo caldo gordo, están sendo capaces, ¿no?, de sacarlle partido. Outra das razones que a mí me parece que fai que estes partidos non merezan ser chamados democracias é que, efectivamente, están chegando ao poder a través de elecciones democráticas, pero eles non están xogando coas reglas da democracia. Eles están mentindo sistemáticamente, lanzando bulos e utilizando medios tecnolóxicos e todo o que este a seu alcance para desinformar, manipular a opinión pública e, en calquera caso, nada deso a mí me parece que poda entrar dentro da etiqueta de democracia.
dende a ignorancia. Eu non me dedico a política, pero gostaríame saber a tua opinión. Unha máis e contestas. Hola, buenas tardes. Gracias por la charla. En principio, que queda ainda de respostas. Chamou a atención o calificativo de genuinamente democrático que empregabas como se fora unha construcción, un constructo, non sei se é habitual ou non en política, pero claro, de alguna forma denota ese genuinamente democrático que se refire á forma de tomar o poder, non á forma de vivir posteriormente, non? Entón, claro, en sí mesmo se nega, non? O sea, genuinamente democrática, como efectivamente decía a compañeira, é un autoengaño, non? O sea, se o ves por unha situación, pues sabes que o que se busca é outra, non? Entón, de algún xeito, non o vexo completo, non? É genuinamente democrático, non? Por un lado, non sei, non leí un artigo, a verdade, en ese sentido estou un pouco coxo a hora de facer un análisis, pero dá a sensación de que falta unha perspectiva sociolóxica. Os historiadores dirían que non hai tempo todavía para facer historia disto, e desde o punto de vista da política temome que non se pode explicar todo. Faltaría unha dimensión sociolóxica de por que estamos aquí. Eu creo que habría que pensar, por exemplo, por pensar en psicología social de Erich Fromm, por exemplo. Por que subiron os nazis e os fascistas ao poder nun determinado momento de crises, de determinadas clases sociais que se ven amenazadas nos seus privilexios, que tamén por hoxe se está ocurrindo en moitísimos aspectos, incluso máis alá de clase social no tema do xénero, por exemplo, non? Que hai quen se considera amenazado por situacións, non? Entón, todo isto require, creo que, un componente sociolóxico máis alá do político. Non sei se consideras que é obvio, non? Claro, eu falo da ignorancia porque eu veño do mundo da ciencia e cando falo de física non podo obviar a parte, non digo, non, isto é química e non podo falar, o sea, cando analizo algo, analizo en contexto, non? O sea, non solamente do meu campo, e supoño que de alguna forma o verás tamén, imagino, vamos. Pero bueno, un pouco eso, genuinamente democrático, eso é un constructo o saliu aquí, simplemente, quería saber. Gracias. Aquí lleva moito tempo coa má levanta. Grazas. Boa tarde. Imos ver, ti analizaches a dous partidos políticos, un que evidentemente non ten a representación que pretende, pero que parece que medra, Vox, e outro que xa desapareceu, Ciudadanos. E a miña dúbida está, tanto un partido como outro son excindidos do Partido Popular. No Partido Popular realmente está toda esta xente que añora o franquismo, que añora o fascismo. Está toda esa xente. E a Ciudadanos volveuno a reabsorber. A Vox non, porque hai alguna que outra diferenza mínima, ao meu parecer. Pero bueno, que explicación podrías dar a iso? Mira, unha cousinha... Logo abrimos outra quenda, pero que se xuntan moitas. Perdona, unha preguntiña, eu non vou falar nada. É que eu vin, porque li unha cousa aquí que poñía que factores explican esta viraxe global cara a modelos cada vez máis autoritarios. E cheguei un poquinho tarde, se cara eso dixeches, pero a min interésame, pois, unha das cousas que figuraba aquí que se iban tratar. Cales eran esos factores? Vale, vou intentar, se logo me falta algo, non recordades. Vou empezar polas preguntas máis de carácter teórico e dixemos as de o caso concreto español xa claro ao final. Vale, claro, evidentemente, sobre a parte da ciencia, eu fago ciencia política. É unha profesión, me refiro a isto ao final. Unha obra tamén de carácter divulgativo. Evidentemente, nós, cando analizamos o comportamento electoral político das cidadáns e dos cidadáns, evidentemente tamén analizamos os factores de carácter socioestructural, sociodemográficos.
para facer fronte a iso, evidentemente, facemos referencias a constructos teóricos. Claro, todo o traballo que hai tanto dende a teoría ou a filosofía política, que de feito é onde eu parto, cara a complementar, bueno, nos, ao final, a finalidade última da nosa disciplina é explicar a nosa realidade política. Por que vivimos como vivimos políticamente, e ao final tamén a pregunta central da nosa disciplina é por que facemos o que facemos políticamente e cales son os factores que nos axudan a entender a nosa realidade política, non? Evidentemente, hai unha conxunción de distintos factores. Evidentemente, tamén temos en conta os factores de carácter socioestructural, sociodemográficos, etc. Claro, non sempre, en todos os traballos, podemos dar conta de todo o que xa temos vido analizando. De feito, por exemplo, no traballo abordamos unha cuestión de é certo que din que ten máis incidencia nos máis novos. Podemos decir de forma generalista ou global que sí que é certo que na inmensa maioría dos países onde estas forzas, por exemplo, van gañando adeptos, parece que ten unha importancia incidencia o voto máis novo. O carácter xeral poderíamos decir que sí, pero, por exemplo, se nos paramos a buscar o porqué nos máis novos, por exemplo, en cada caso sería moi diverso. Entón, esa mirada de carácter sociolóxico, como dirís, a incorporamos. Eu, como politóloga, non diría unha mirada sociolóxica, porque aí empezamos a definir que política e que socioloxía, non? Pero non é o lugar deste debate. Tamén un pouco unando o que me comentabas ti, máis ti aí cara ao final, tamén me parece moi importante entender como hai unha xenda internacional de deslegitimación das democracias liberais que parten dende regímenes autoritarios que tamén inciden moito en como cambian as actitudes dentro do seno das propias democracias liberais. Se ven efectivamente en a década dos 90, onde podemos ver un pico de ese descontento, esa apatía, ese hartazgo dos cidadáns cara a política. En os 90, nos 2000, o que empezamos a identificar é tamén como se empeza a configurar esa idea desa axenda internacional e liberal. É dicir, se ven dende os anos 70, que é onde identificamos que se inicia esa última onda democratizadora, parece que se empeza a ralentizar nos 90, é dicir, as proxeccións dos países que alcanzarían unha democracia plena parece que se ralentiza nos 90. Un dos factores claves sería tamén esa idea de descontento que se dá de forma xeneralizada, tanto especialmente nas democracias que xa están consolidadas. Claro, había unha premisa aquí, había unha premisa que todo o mundo daba por suposto. O camiño cara a un réxime democrático é moi duro, por unha vez chegamos a ese punto, o retroceso é prácticamente imposible. O que empezamos a vivir é que, bueno, parece que eso non é tan certo. E o fenómeno das democracias liberais tampouco conta diso. Esa idea tamén de como cambian as actitudes dos cidadáns dentro das democracias liberais, por exemplo, non o falamos hoxe, pero a mí parece moi importante ter en conta esa idea de axenda internacional. No sentido de, estamos falando de decisións coordinadas e de accións específicas que teñen como obxectivo deslegitimar a democracia liberal de forma global. Non España, non Reino Unido, senón a idea de democracia liberal. Aí entran todas as técnicas que falábamos de desinformación, fake news, tamén como reorganizamos as narrativas electorais, o exemplo de Trump, eu non perdín. O exemplo de Trump é un bo exemplo de como se reorganizan as narrativas electorais. Pero moitas veces pasamos por alto como esa axenda internacional non pasa polas democracias liberais, senón por esos regímenes autoritarios que a principio dos 2000, antes non o tiñan, teñen unha actitude directamente reactiva cara ás democracias liberais. Entón, que se empeza a argallar esta idea de un plan dirixido, non espontáneo, non aleatorio, de deslegitimar as premisas das democracias liberais.
como, por exemplo, a xenda mediática é clave, pero unha xenda mediática a nivel global, e sobre todo que, por exemplo, me imagino que algúns de vos os sonará, de repente, todos sabíamos quen era RT. RT, CCTV, Press TV, que eran canales de televisión, medios de comunicación, primeiro canales de televisión, despois en redes sociales, que hai 15 anos ningún de nos coñecería, de repente, a partir de 2010 e tal, todo o mundo empezou a coñecer. RT, explícase, Rusia Today, hablamos, eso aí iba RT, CCTV, Press TV, hablamos das canle rusa, da canle iraní, da canle china, e como, de forma coordinada, empezan a expandirse esta sorte de expandir esa narrativa reaccionaria para elementos claves das democracias liberais. Se pensamos que a estrategia expansiva, por exemplo, destas canles de televisión, todas as súas filiais de outros medios de comunicación, como redes sociales, etc., responden a unha lógica espontánea, non estamos vendo o meollo da cuestión. Efectivamente, cal é o obxectivo, a finalidade última destas estrategias comunicativas, esa axenda mediática, xa non é só socavar ou intentar virar hacia actitudes negativas das ciudadanías dentro desos regímenes, senón tamén afectar as actitudes da ciudadanía das democracias liberais. Tamén, cando facemos un traballo deste tipo, e tamén iso que o diferencia un artículo científico ou un ensaio político ou un traballo que se fai dende a teoría ou a filosofía política de, por exemplo, un traballo máis divulgativo ou unha peza periodística, tamén a idea de traballar con constructos teóricos e conceptos teóricos que moitas veces non equivale ao que mellor popularmente coñecemos como tal. Entón eu entendo que, por exemplo, a noción de democracia ou de democrático pode chocar. A idea de empezar a traballar coa idea de democracia liberal non é restarlle valor á palabra democracia. É un concepto que nace da necesidade de dar conta dunha nova realidade e que as definicións clásicas de democracia non son capaces de abordar. Por qué? Porque mellor ata hai X décadas ou hai 15 anos non había unha tendencia xeneralizada desa confrontación entre as institucións democráticas e as liberais. Entón, tamén, nos cando traballamos con estes conceptos, intentamos que sean operativos. Claro, por exemplo, que ti me comentabas que algo así non pode ser democrático, bueno, porque o mellor, o no que hai no colectivo, ou na concepción que ti tes de democracia, é que os valores liberais están na propia definición da democracia. Nos o que facemos é construir a democracia liberal sobre dúas dimensións para intentar abordar o que está pasando agora. Claro, que hai unha deriva antidemocrática nas democracias liberais, efectivamente, é dicir que non, claro, pero nós estamos intentando atender o que pasa agora, que unha democracia liberal pode estar nunha transición cara a unha democracia liberal e posteriormente cara a un réxime autoritario. Esperemos que non, pero parece que apunta a iso. Claro, nos cando traballamos con estes conceptos intentamos que sexan conceptos que nos permitan traballar co que vemos agora. Estou pensando nas preguntas. Ou de Ciudadanos. Claro, Ciudadanos, a verdade é que é impresionante como pasou e marchou das nosas vidas. Pero xusto era o que comentaba antes, é que sin Ciudadanos non poderíamos explicar a política española actual. Sin Ciudadanos non poderíamos explicar por que Vox está aquí. Sin Ciudadanos non podemos explicar como consigue ser terceira forza no Parlamento Español. E deixando a cuarta bastante longe. É xusto o por que colapsa Ciudadanos é un pouco o que falábamos antes. Hai que traballar o territorio. Un partido en España sin implantación territorial é moi difícil que sobreviva. Que partidos foron malvivindo, sobrevivindo? Partidos como Esquerda Unida, partidos con unha tradición que, bueno, non tes a maior implantación territorial, pero tes unha tradición que te avala, non? Ou tes, sobre todo, ese arraigo dos electores ideolóxico máis profundo.
algo máis voluble, como pode ser Ciudadanos, que ideolóxicamente que es, por exemplo, como vas a garantir esos anclajes? Cal é a túa implantación territorial? Claro, ten Ciudadanos que tiñan grandes nomes, pero listas moi cortas. Cal é a estructura do partido? Un partido que consigue moita representación, que efectivamente, por exemplo, ten unha estructura financiera relativamente robusta, etc., pero quen é Ciudadanos? Un pouco tamén, por que colapsa? Porque en España tamén é moi difícil, aínda que temos eleccións de primeiro e segundo orden, é moi difícil sobrevivir as dinámicas das eleccións xerais ao marxen das autonómicas das municipais. O mellor Ciudadanos, o que fixo mal, foi pensar que podía ir a todo e non focalizar esforzos, por exemplo. Non recordo as preferencias que teñen blanco. Non sei se abordei todo. Se un partido pode xogar no xogo democrático se o partido non é democrático. A eterna lei de Ferro de Mitchell, que basicamente é un traballo moi largo que nos conta é canto máis democrático sexa o funcionamento interno dun partido, peor vai funcionar o partido. Bueno, é un resumo moi burdo. Peor non, máis complexo, máis difícil vai a ser o seu funcionamento, que paradóxicamente é un pouco a mesma lógica do home forte. Temos tempo para unha segunda ronda de preguntas, así que se animan. Hola, moitas grazas. Como vinculamos lo que está pasando con as cuestiones económicas? No me refiero solamente a las referidas a crisis económica, ¿no?, que ya salió aquí, sino a los últimos desenvolvimentos do capitalismo, ¿no?, que nos está mostrando que se está transformando en una máquina que está fagocitando moitas das cousas que se crearon ao carón do estado do benestar. E lo que está pasando tamén é un aumento de la desigualdade brutal, ¿no? Supoño que lo tedes analizado, ¿no? E hai algunhas autoras feministas que falan da dueñización do mundo, ¿no? Entón, estabas falando de Rusia, China e tal, e de os ataques ou as estrategias que poden seguir dende aquí, pero eu vexo que internamente as nosas democracias, os nosos estados de benestar están absolutamente atrapados e adelgazados polo capital. Un capital que antes parecía que coidaba de nós, pero que agora lo que está facendo es introducirse en todos os sistemas públicos e fagocitándolos, ¿no? Entón, a miña pregunta ten que ver precisamente con eso, ¿no? Si hai forzas internas de carácter económico vinculadas ao capitalismo este extremo, que ya non sei como decirlo, o tecnofeudalismo, que o último que se está definindo agora, en toda esta deriva, porque claro, piensas en Trump, pero piensas tamén en Elon Musk, ¿no? Esa era a miña pregunta. Ola, eu non lín o artigo e tú fixetes alusión antes ao tema de a xente nova como posible, o sea, como nicho importante dos votantes de partidos da extrema dereita, de vos en concreto. Entón, a miña pregunta é, vos analizastes eso e sabedes as causas? Boa tarde, gracias. Bueno, eu considero-me un demócrata, pero un demócrata participativo. E vexo que a democracia de hoxe, que aquí se fala un pouco, non sei, desde o meu punto de vista, solamente está en conta se hai líderes ou homes fortes. Non credes que un partido político, se non ten esos líderes,
pero ten xente que participe, faga e dê solucións aos problemas que ten, pode ter máis vida que un líder que poida crearse. Eu chamolles príncipes azuis, non creo nos príncipes azuis, creo na xente que aporta ideas. Eu son representante dun colectivo de traballadores, unha mesa de negociación. Eu teño moito máis éxito cando as miñas propostas veñen dadas polos colectivos de traballadores que xa faga eu solo. E vexo que non se traballa dabondo en esa dirección. Me parece, a mí me dá igual que este o Xevós, que este o PSOE, que este o Bloque, porque eu lle dou un voto ahora e hasta dentro de 4 anos non volvo a ter en contacto con esa xente. Creo que eso non vai por un camiño, pero vexo que síguese ainda facendo, creando e querendo que haxa homes fortes ou mulleres fortes. É o mismo. Creo que había que enseñar a xente a que participe no contorna, nos concellos, nas asociacións de veciños, nos partidos políticos. Eu digo a miña xente, mira, os sindicatos non son ente abstrato, igual que os partidos, está formado por persoas que se elixe. Hai que participar, pero eso hai que cultivarlo, nada máis. Por eso pregunto si un cambio radical nos iría mellor. Primeiro unha cuestión terminolóxica, collín da páxina web Democracias e Liberais e pensei que era unha gralla, só falo da miña ignorancia, pero pasei no Facebook, lle quitei o i e agora que son algo dura de oído ti falas porque esa distinción entre democracias liberais e democracias iliberais e me custa seguir en que momento dis liberais e en que momento dis iliberais, entón non sei se esa terminoloxía vai a ter futuro, porque para unha determinada idade nos custa saber cando estás falando de democracias liberais e iliberais. Xa digo, eu o descoñecí o termo que creen que era unha gralla que estaba ali. E a outra cuestión, eu si que lín o artigo e creo que, bueno, que é como moi interesante e unindo un pouco co que decía agora este último compañeiro, porque o que di xusto é que eses líderes fortes que saen escollidos democráticamente, pero que actúan de xeito verdadeiramente antidemocrático, son como moi claros, traen mensaxes que todas entendemos, a culpa é dos inmigrantes, a culpa é das mulleres, a culpa é do feminismo. Por tanto, as democracias son as que teñen máis difícil para contalo, non? E por iso é tan difícil, pero é máis sano, é mellor, é dicir, crearíamos unha sociedade verdadeiramente máis xusta e máis igualitaria se houbera máis democracia, non importarnos tanto esas recetas fáciles que desde logo non nos levarían por bo camiño. Por tanto, e iso é de algún xeito que o explica, non? É dicir, a extrema dereita é como super fácil, por iso tamén é que a veces a xente moza pode seguir a partidos como vos. É super fácil, os enemigos están clarísimos e entón é difícil loitar contra eses mensaxes que parecen, bueno, pois de bons e de malos e moi claros, e os outros son os que son complexos, os que hai que ir construindo cada día e desconstruindo tamén, non? Pois o racismo, calquera cousa do que nos impregna as nosas vidas, non? Bueno, pensando na primeira cuestión, para mí é inevitable pensar nesa idea de promesas rotas, ¿no? Promesas rotas tanto de ese ascenso social e económico que nos parecía prometer o capitalismo, pero tamén, xusto ao outro lado, o apuntabas ti, esas promesas rotas de que nos iba a brindar o estado do benestar. E que tamén, para mí, é indispensable entender esa problemática sen entender a redefinición de novo demos. Por qué? Porque agora mesmo cal parece ser que é o discurso. Os recursos son limitados, os recursos do Estado. E como se, por exemplo, asumimos as fallas do capitalismo, efectivamente. Por eso asumimos o intervencionismo do Estado do Benestar en partidos máis ou menos conservadores no económico. A pregunta ahora ben, o que plantean estas novas formacións é, bueno, entre quenes nos vamos a repartir o pastel deste estado de benestar. A idea é, e volvemos a esa idea de nativo, da conformación do demos,
quen é merecedor de ser parte desa cidadanía. Que eu penso que tamén está moi ligado á idea de por que entre a xente máis nova parece que ten máis incidencia. Para mí o perigo tamén é buscar explicacións globais. Cada contexto é moi diverso. Igual que todos, creo que é evidente que o territorio, por exemplo, facer análise electoral en España é moi complexo. Por as diferencias que hai entre o territorio, por como se conforma a política nun sitio e outro. Por exemplo, pensar nunha explicación xeralista, e nos pode parecer intuitivo a todos, de por que a mocidade de Galicia pensa isto e a mocidade en Barcelona ou en Murcia pensa outra cousa, pois imaginades, intentamos facer unha explicación de por que os máis novos están máis cercanos a posicións reaccionarias en todo o contexto europeo. Claro, cando falamos de xente nova temos que pensar tamén que estamos hablando dun abanico relativamente amplo, porque pensamos o mellor literal esa xeración Z, pero, por exemplo, a mí me parece inevitable pensar en aqueles que pasamos agora xa as dúas grandes crisis máis recentes, a actual de 2008, e que mellor incide máis en nós que os máis novos. De feito, por exemplo, en España, se non me equivoco, o último que estivemos traballando, veíamos que os máis novos con dereito ao voto, non tanto. Eran máis os que pasaban xa a brecha 20 e pico, 30. Claro, o mellor xusto é confrontarte contra a vida real, entre comillas, ou ese choco desas promesas rotas, non? Claro, unha cuestión é esa. Logo, por exemplo, nos no traballo exploramos outra idea, esa idea da hiperheteroxeneidade. É dicir, a idea de non é só o que eu estou a vivir agora, senón o que proxecto de cara ao futuro. É dicir, o barrio no que eu agora estou case diverxe do barrio no que eu crecí. Xa non recoñezo os meus veciños, xa non recoñezo os comercios locais. E a miña proxección é que vai mudar todavía máis. Podemos falar dese multiculturalismo, tamén podemos falar de diversas reivindicacións no campo do social, liberdade sexual, distintas formas de familias, etc. E tamén esa é unha idea que exploramos, esa idea de, bueno, quizá esa explicación non ven tanto dado por esos elementos de carácter máis material, sino tamén desa idea de proxectar esa hiperheteroxeneidade, é dicir, a mí o que parece que isto deriva non é tanto o que teño agora, senón o que parece que vai ser o meu barrio dentro de 15 ou 10 anos, pois creo que non me convence tanto. Non sei se me queda algo máis, non sei se me podes axudar a refrescar as cuestións. Non sei se credes que falta algo. Sobre a idea de líder forte ou traballar os procesos, eu penso que hai un consenso absoluto sobre, evidentemente, unha democracia robusta ten que garantir unha participación activa da súa cidadanía. Claro, que o que é normativamente mellor pode que todos estemos de acordo. Claro, que pasa? Que o problema, sobre todo, pensemos no circuito mediático actual, no cortoplacismo, etc. Claro, as cousas que costa traballo construir son máis difíciles que entren nesta dinámica que prácticamente comercializa a política. E tamén, bueno, tamén hai unha pregunta que, bueno, por exemplo, é que volvo a pensar en Orbán, en Hungría ou en Polonia, no sentido de tamén dar resultado esa lógica do home forte, pode que tamén sexan un exemplo para aqueles que defenden esa estrategia, é dicir, nós tamén podemos chegar ao goberno, a xestión e ser eficientes, claro, baixo a súa definición de eficiencia é o que quero chegar a ser, pero no sentido de eu dixen que iba a facer X, estou facendo X. Claro, que pasa? O mellor Trump era un contraxemplo no sentido de esa lógica de home forte non funciona, pero tamén temos exemplos que poden dar pé a entender que son efectivas. Outra cousa é que normativamente os
a conclusión sea desexable desde un punto de vista democrático. Unha pregunta así a raíz de eso, que é mellor ter gestores ou líderes? A xente compra líderes. Hombre, alguén que xestiona non ten consideración os valores, entón depende do que queiras. Se queres unha sociedade na que os valores non se teñen en consideración, un xestor. Se queremos unha Grecia gobernada pola Troika, é un liberalismo sen democracia, por exemplo, o goberno dos xestores. En unha administración participativa todos os órganos, eu penso que non faríamos tanto caso, por exemplo, a esas redes de esas canles que decides vos, porque eu participo, eu creo no que eu transmito aos que eu están ao meu alrededor. É dicir, eu creo que a democracia pura, para mí a que hai hoxe non existe. Volvo a decir, do voto ahora e hasta dentro de 4 anos, pois non conta comigo para nada. O objetivo é participar día a día, e que me resolva o problema que eu teño aquí a persona de turno que hai. Non crear un príncipe azul que venga e además que non me gusta, pois voto outro, pero se vai perdendo tempo. A xente ten que participar e dicir que problemas ten e como son os solucionar. Porque o primeiro que nota a súa casa, penso que é o que vive nela, é o que ten que dar a posible solución. E a alguén que gestione as diferentes casas, pero escoitándonos a todos. Pero non asambleariamente, non son asamblearistas, son participativos. Esa é a discusión ou a tensión ou a crítica que fai, por exemplo, a democracia, os teóricos da democracia deliberativa versus a democracia representativa ou democracia delegada, que basicamente é o mesmo. Claro, é costoso e o que necesitamos é o compromiso das nosas institucións e das nosas forzas políticas. Intentando dar unha nota un pouco positiva para que non todo sexa negativo, por exemplo, a mí me parece moi interesante o traballo que se fai de democracia participativa, por exemplo, no territorio escocés. Esa idea de inclusión nos mecanismos decisivos de participación da cidadanía, xa, por exemplo, unha sorte de asambleas, non son literal asambleas, non? Pero unha sorte de mecanismos de participación sectoriais ou moi xeralistas. Claro, é factible, que necesitas compromiso. Por exemplo, volvendo á particularidade de cada territorio, claro, no territorio escocés que temos un parlamento que tradicionalmente está infinitamente máis virado social que o parlamento de Westminster, por exemplo. O Partido Conservador escocés digamos que é bastante de centro, ou hai certo consenso en a importancia do Estado social. Claro, pensemos que non é que ese compromiso non está vencellado que o mismo partido redite goberno indefinidamente, senón esa idea de que hai un certo consenso en que efectivamente hai que comprometerse e virar cara a estes procesos que inclúan aos cidadáns nos mecanismos de decisión, é dicir, que o circuito de toma de decisións non se limite a, efectivamente, votar. Claro, é máis desexable, probablemente todos estamos de acordo que sí, ou a gran maioría de nós, non? O complicado é chegar ao compromiso político para facelo efectivo. Claro, se o gran boom, o mellor foi o momento municipalista, que tamén hai moita lenda en España sobre iso, non foi despois do 15M. En España, no momento que realmente eclosionou a idea participativa no nivel local foi a principios do 2000. É algo que se olvida. Claro, o problema é que ao final o terreno do local é finito, o compromiso requírese que sexa, por exemplo, se vemos a nosa contorna europea que é o equivalente nos sitios onde efectivamente son capaces de profundizar a eso, pois son en estados de corte federal como o noso, ou estados unitarios que en todo caso levan un proceso de descentralización como o británico, ou que teñen a nivel local ou a nivel regional teñen relativamente competencias a pesar de ser unitarios, pero que efectivamente teñen compromiso. Por qué? Porque é máis complexo, é máis difícil, especialmente nas lógicas mediáticas electorais nas que estamos agora mesmo. Bueno, pois
Moitas grazas, Elba, por intentar explicarnos e facer divulgación coa ciencia política, que non sempre é doado. Moitas grazas pola vosa participación tamén. Escoitei a varias persoas do público que dixeron que non leran o artigo. Pois teño a solución. Luces necesita a vosa axuda, e a mellor forma de axudarnos é mercar a revista e facerse suscritora. E aí na entrada, na mesa de entrada, podedes facervos co número, que ademais deste magnífico análise que fai Elba xunto con Antón Losada, hai varios artigos alrededor da chegada de Trump a Estados Unidos, que é segurísimo que son do vosso interés. Así que nos despedimos até o mes que ven. Moitas grazas de novo e ata a próxima.